A gastronomía é sen dúbida unha das principais motivacións polas que o visitante elixe un determinado destino, e Arousa Norte non ia ser menos. Por esta razón, un ano máis a Mancomunidade volveu a apostar pola feira Xantares en Espourense para promocionar esta comarca. Dende o xoves, no stand de Arousa Norte desenvolvéronse diversas actividades de cara a dar a coñecer aínda máis esta zona. Pero unha das máis importantes tiña lugar o sábado e consistiu nun show cooking de promoción do Camiño a Orixe, o Camiño do Barbanza a Santiago, a través dun produto elaborado e inspirado nun menú peregrino. Calquer persona sabe que hai dous motivos que son os principales para visitar calquer comarca ou destino turístico. Un é a natureza. Nós contamos cun parque natural e un parque nacional, polo tanto, cumplimos unha desas primeiros obxectivos de calquer visitante, e o segundo é a gastronomía. E creo que a presencia de un lugar que é número 1 en Europa, tanto do que é o mexillón como de pesca fresca, da conserva, pois ten que ter un lugar sí ou sí nunha feira da importancia de Espourense. Preparar 4 produtos pois emblema da ría da Arousa Norte, non? Como son as xoubas ou as ameixas, mexillón e máis a xarda, non? Daremos unha elaboración distinta a cada plato, por exemplo, a xouba de Rianxo nun escabeche cítrico, a xarda de Ribeira marinarémola, acompañarémola de mazá e unha crema de apionabo, faremos un mexillón de Cabo de Cruz cun curry mariñeiro, non? Fusionando unha salsa mariñeira de sempre con un curry, e por último faremos unhas fabas verdinas con ameixas da Puebla. O resultado foi do máis positivo, e todas as persoas que tiveron oportunidade de degustar algúns dos pratos presentados en Espourense destacaron a súa excelencia. O único que resta agora é que repitan, pero xa cunha visita in situ á comarca.